a función de transferencia. Nesta primeira parte da explicación vamos a ver os casos que pode haber na función de transferencia. Isto é un sistema de bloques, vale, onde temos unha entrada e unha saída. A entrada se lle pode chamar E, F, X, a saída se lle pode chamar F, R, S, como queiramos. E aquí hai no momento unha función, non? P1, P2, P. A función de transferencia, vale? A función de transferencia é igual a saída partido pola entrada, vale? Saída partido pola entrada. É así, vale? Entón, nos exercicios que nos poñan, nos diagramas de bloques, o que temos que calcular é a función de transferencia. Vamos a ver os casos. Estos casos hai que sabelos, vale? No, na PAU non vaiades con caso 1 poniendo isto e no caso 2 poniendo isto, pero tens que saber que se teño aquí 3 bloques, P1, P2 e P3, isto equivale a un solo bloque onde poña P1 por P2 por P3. É dicir, nos, por exemplo, cando calculábamos resistencias equivalentes que estaban en serie, pois tiñamos 3 resistencias en serie, pois iso equivale a unha resistencia soa que era igual á suma das resistencias. Bueno, pois agora aquí en bloques, estas 3 resistencias equivalen á multiplicación. Este é o caso 1. O caso 2. O caso 2 o que temos é aquí un circulito e más. E aquí P1 e P2. Vale, pois isto equivale a un solo bloque que sería P1 máis P2. Vale. O caso 2 é moi parecido ao caso 6, porque temos aquí unha suma, non? Dous bloques en paralelo e dous bloques en paralelo, unha suma á dereita, más, e unha suma á esquerda, más. Bueno, pois non é igual. Facer a suma á dereita se fai así, e se se fai a suma á esquerda, esta é a formulita que se utiliza. Vale? Esta de aquí. No caso 3 temos aquí más menos, entón aquí o que facemos é, isto equivale a P partido por 1 más P. Aquí temos más P e P partido por 1 menos P. Isto hai que sabelo, non o vou a explicar, aínda que ten unha explicación, e se mirarades a explicación entenderíades mellor, pero vamos al grano, a estudiar isto e listo. Caso 5. Este caso 5 é moi frecuente. O caso 1, o caso 3 e o caso 5 son moi frecuentes. No caso 5 teño aquí dous bloques, más menos, aquí, e bueno, pois facemos aquí. Isto sería o equivalente P1 partido de 1 máis P1 por P2. Aquí en vez de P1 podemos ter unha función, podemos chamalo H1, G1, vale? Isto pode ser P1 ou denominado de outra forma. No caso 6 temos aquí, xa o vimos antes, o caso 7 se parece moito ao caso 3, vale? E facemos así, P 1 partido por 1 máis P. Vale, aquí a diferencia é que aquí está arriba o bloque e aquí está abaixo. Caso 8, se parece tamén moito ao caso 7, pero aquí temos un máis, aquí un máis menos, por lo tanto é 1 menos P.